Hola. Digo, Mira, es que perdí una cosa. moi ben, para iso estamos, e que perdeu? Yo perdí mi lengua. E poderíame dicir como era? Pues era igualita a la tuya. Xa, é que aquí temos moitas linguas así. De feito, case todas as que temos son así. Se me poidera dicir outro dato, por exemplo, recorda cando a perdeu? Pues fue hace 11, 12 años. Hace 11, en verano. Sobre el mes de agosto. E recorda onde? Onde a perdeu? Pues sí, mira, fue en una discoteca, ya que conocí a mi mujer. E en que cidade? Aquí, en esta misma. E o nome da discoteca lembra? Sí, se llamaba El Coyote. Pois déixeme buscar na base de datos. Aquí hai 10 linguas que poderían ser, pero necesito máis datos. Se me puidera describir a súa lingua ou dicir algunha característica especial. Buf, pues no me acuerdo, fue hace ya bastante tiempo. Xa, aquí hai unha lingua que ten seseo implosivo. ¿Eso qué es? Recorda vostede se decía luz, feliz, así con ese? Pues creo que sí, porque mi madre es de la zona de Malpica. Pois entón ten que ser esta. Agarde aquí un momento que vou por ela ao almacén. Aquí a ten. Recoñécea? Sí, é a miña. A ver, probando, probando. Hola, hola, feliz, luz, 1, 2, 3. Sí, é a miña. É que vou ter unha filla e quero transmitirlle a miña lingua. Estaba asustado por non poder facelo. Xa, por iso abriu esta oficina. Non se pode vostede imaginar a de linguas que temos aquí. Moitas. Puf, Pois pois nada, home, alegría. estoulle moi agradecido. Nada, home, nada. Pois xa me dirá canto é. Como? Teño que pagar algo? Non, home, a lingua é súa, pero iso sí, intente non volver a perdela. Ok, ok. E se sabe de alguén que queira recuperar a súa lingua, alguén que a perdese, pois dígalle que se pase por aquí. Moitas grazas. Nada, home, a servir. Chao, boa tarde.